224.829 euros. Xestión de programas, 51.868 euros. Investimento, 0 euros. Incluir na declaración de que os servicios sociais comunitarios municipais seguen a presentar con continuidade. Que se adopte o compromiso de cofinanciar o mantenimento e desenvolvemento dos servicios sociais comunitarios de titularidade municipal incluídos no proxecto anual presentado por a solicitud de transferencia finalista correspondente ao exercicio 2014 na cantía de 260.881,38 céntimos de euro, que supón unha porcentaxe de 45,81% sobre o orzamento total do proxecto, excluídas outras achegas autonómicas. E para que se conste, se asina o seguinte informe. Intervencións? Alguna intervención? Unha intervención? Pasamos entonces a votación. Votos a favor? Pasamos ao punto 7. Perdón. Entendía que... Perdón. Entón, a abstención. 7 abstencións. Saiba correndo esta cancha. Ahora que ven e vamos, todo levantando a mão. Bien. Pasamos entonces a votación. A ver se quedamos con un... Pasamos ao punto 7 da orde do día, que é delegación na Diputación Provincial da Inspección de Liquidación da Tasa pola utilización do solo, subsolo e bo de dominio público municipal. Bueno, este foi un tema que traemos no anterior pleno. Paso a ler a primeira parte, se vos parece, do que é a proposta da alcaldía. Eu levo na toda a primeira parte, penso que sí. Bueno, o pleno propón primeiro delegar na Xunta Provincial de Pontevedra, de acordo co disposto no artigo 7 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por o que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais no artigo 106.3 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, e no artigo 8 do Decreto 939/2005 de 29 de xullo, que aproba o Regulamento Xeral da Recadación e facultades para a inspección e liquidación da tasa pola utilización do solo, subsolo e bo do dominio público municipal, fundamentalmente da enerxía que resulten de interese xeral, da tasa do 1,5%, así como da emisión da recadación e revisión da derivada deste. 2. Ambas partes conveñen en cumprir coas funcións e obrigas da comunicación e colaboración descrita na normativa indicada, fundamentalmente co disposto nos artigos 106.3 da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases e réxime local do octavo texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, co obxecto de facilitar o exercicio das competencias delegadas na Diputación Provincial de Pontevedra, e o Concello deberá prestar a colaboración necesaria, especialmente nos seguintes aspectos: e localización dos suxeitos pasivos contribuyentes ás obrigas e ao pagamento dos devedores, certificado ou informado, respecto da súa veciñanza ou non no termo municipal, posesión ou carencia de bens e exercicio e non das actividades para poñer a disposición dos servicios. Tributario da Diputación e os seus registros e bases de datos que conteñen información de interese tributario, respectando, en todo caso, establecido na Lei Orgánica 15/1999 do 13 de decembro de protección de datos de carácter personal e as normas que desenvolven, así como a exposición pública no tabuleiro de anuncios dos concellos e outros lugares de costume dos editos que se dicen no exercicio de competencias delegadas. A Diputación Provincial de Pontevedra porá a disposición do Concello os medios necesarios
para o suministro da colaboración e dará conta periódicamente dos resultados da xestión das competencias delegadas, poñendo a súa disposición información sobre a situación dos recursos gestionados. 3. A delegación sométese ás condicións establecidas nas bases para que a prestación do servicio aprobado polo Pleno da Diputación Provincial en data 20 de 7 de 92, na ordenanza reguladora da taxa pola posesión dos servicios aprobada no Pleno da Diputación Provincial en data 3 de 5 de 2013. A ordenanza fiscal será do órgano da xestión tributaria e recadación dos recursos do oral da Diputación de Pontevedra aprobado polo Pleno na sesión que tuvo lugar o 22 de 2013 e ademais disposicións pertinentes da aplicación, e no seu caso a normativa para o imperativo legal por razóns organizativas. 4. Facultas ao señor alcalde para que en nome e representación do Concello de Moaña formalice correspondente convenio coa Diputación Provincial, así como os demais documentos que proceden. Intervencións? Marta Freire. Boas noites. No anterior pleno tivo vostede a posibilidade de retirar este punto e completar o expediente. Non sabemos por que razón non aceptou a proposta que lle facían os grupos da oposición de retirar o expediente e completalo. Al final tiñamos razón, porque resulta que o expediente sí que ven como un informe de intervención e tesorería. No caso de que non fixera falta, seguiría sin estar no propio expediente. Ese vai ser o motivo polo que o Partido Socialista se absteña nesta delegación, ademais de que non estamos de acordo que a Diputación, por imposición, porque eles así aprobaron no seu propio pleno, se queden con 20% da inspección da liquidación e se queden con a autoridade das sancións. Reitero a intervención da conselleira portavoz do PSOE. Pedimoslle con toda humildade a señor alcalde e a conselleira de Facenda que retirasen este punto, que podía esperar un mes, e podemos tamén falalo e aclaralo. Cando comprobábamos que nin sequera a conselleira nin o alcalde, por suposto, tiñan as cousas suficientemente claras. Pasou un mes e ustedes empeñáronse en votalo naquele momento, perderon a votación e a volta dun mes regresa o asunto ao pleno. Nos parecenos, desde logo, unha falta de seriedade e respeto por todo o pleno da corporación. Acompaña un informe de intervención onde, polo pronto, matiza cales son os términos da cesión, que antes non aparecían matizados, e tamén os custes para o Concello, que son un 20% na recadación executiva e o 100% en todas aquelas infraccións que tramite a propia oral sobre este asunto, 100%. A nós parecenos que os servicios técnicos municipais, a pesar do que digo o informe asinado por intervención de soberanía, teñen suficiente capacidade e suficiente formación tamén como para poder tramitar un expediente deste tipo, sen necesidade de recurrir a medios externos ao Concello. Quero recordar que a intervención da Secretaría Municipal está formada por 5 funcionarios que representan para o Concello de Moaña un custe próximo aos 275.000 euros. Sabemos que cobran por o seu traballo. Por lo tanto, poderían tamén engadir a tramitación de únicamente 5, 6 expedientes ao cabo do ano, que son os que consisten os cobros polos servicios de telefonía e os servicios de suministro eléctrico. Non moito máis, igual son algo máis, pero non moito máis. Neste caso, o que se fai únicamente trasladarlle a outro, neste caso, a oral, o cobro, a xestión e o cobro desta inspección, que consistirá fundamentalmente no contraste cos datos anuais que ofrece o Estado sobre consumos e balances económicos e, desa maneira, parte do diñeiro que debería ser para o Concello quedarse con el a
oral. E, polo tanto, nós tampouco podemos apoiar este tipo de iniciativa, en primeiro lugar, sen nin sequera probar se os servicios técnicos municipais están en condicións de facer estes labores. Nin se proba, simplemente se traslada unha capacidade a oral e alá se arreglen eles. Por tanto, o BNG non vai a apoiar a proposta. Solamente dicir que sí, hai un informe agora de intervención de tesorería. No seu momento reiteramos en varias ocasións, tanto a interventora como a tesorera se facía falta informe, dixeron que non. Como ustedes quixeron que se asuntara un informe, pois pediuselle un informe. Aí non fai mención a nada máis que o que se estaba anteriormente publicado. Sí, infórmase favorablemente. Como digo, non hai os medios necesarios. Temos unha interventora, máis un asistente, unha tesoreira, máis un recaudador. Non son os medios máis oportunos para realizar ditas tarefas polo volume que compón todo o que é a inspección de todo o expediente. Por iso, no seu momento, se dixo de traer isto a pleno para votalo e así poder delegar a inspección na oral, igual que se fixo anteriormente por barra, pero non a liquidación, solamente a inspección. Sendo unha tarefa que é bastante complexa e complicada no seu momento, que require de bastantes medios e de bastante tempo para revisar todo o que son os libros contables e todo o facturado nos seus momentos. Como ustedes dixeron no anterior pleno, por falta de informe, ustedes un informe a máis a intervención e a tesorería, ven aí firman conjuntamente porque non sabían que poa cada unha por o seu lado, entón fixeron relación a todos os artigos que salen do tema laboral na delegación de inspección. E, bueno, na miña parte nada máis, decir que nos asuntamos un informe da que non facía falta no seu momento porque non lo habían repetido en varias expansións de intervención e tesorería. En este momento, pois, decidimos un pouco volver a traerlo por a necesidade de un pouco facer un pouco máis de recaudación para as arcas municipais. Alguna intervención máis? Pasamos entonces a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Os resultados da votación son 8 votos a favor e 9 abstencións. Por lo tanto, a proposta queda anulada. Por tanto, a proposta Non é a maioría total. Non era como a total. Por eso. Sería a maioría absoluta. Queda a maioría. queda rechazada, non? E entendo maioría, ben?